Ola a todos. Hoxe vimos falar sobre por que conmemoramos o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. En 1981 celebrouse en Bogotá, Colombia, o primeiro encontro feminista latinoamericano-caribe. Alí decidiuse que sería o 25N o día oficial para conmemorar o asasinato das tres irmáns Mirabal en 1960 na República Dominicana. Pero quen eran e que fixeron? As irmáns Mirabal eran tres activistas políticas da República Dominicana, Minerva, Patria e María Teresa Mirabal. Loitaron contra o réxime de Rafael Trujillo, o cal era dictatorial, opresivo, abusivo, machista e retrógrado. Dende mozas militaron en grupos de oposición ao goberno, onde se acabaron alcumando las mariposas. As irmáns foron torturadas, secuestradas, violadas e encarceradas durante anos pola súa oposición ao réxime, pero nunca se renderon, mentres que os seus maridos atopábanse na cárcere por estes mesmos feitos. Cabe destacar que Minerva en particular tivo unha relación directa co dictador Rafael Trujillo. El tentou seducile e cando ela se negou, o odio cara as irmáns non fixo máis que aumentar. Un día, no regreso a casa, despois de facerlle unha visita aos seus maridos no cárcere, atopáronse cun coche cheo de homes armados que as esperaba. Estes deronlle unha malleira mortal por orden de Trujillo, en represalia pola súa oposición ao réxime. Foi o 25 de novembro de 1960 cando os corpos das irmáns Mirabal foron achados esnaquizados no interior dun jeep afundido nun barranco. Intentaron que fose un accidente. O seu sacrificio desencadeou un movemento que contribuiu a por fin á tiranía de Rafael Trujillo. Como vedes, é unha historia de resistencia e rebelión dun pobo inteiro. Esta historia pasou hai 63 anos, pero a violencia machista segue a orde do día. En 2023 realizáronse 92 feminicidios e asesinatos por violencia de xénero en España, aínda que en cifras oficiais só consten 51. É un día para lembrar a súa coraxe e seguir loitando por un mundo máis seguro para todas, pois esta realidade afecta a mulleres de todas as idades, razas e clases sociais. É un problema global que debemos abordar xuntas. Honra ás irmáns Mirabal e a todas as mulleres que loitan contra a violencia. A súa valentía inspira xeracións. Gracias por escoitar.